moi boas. Estou en Vigo, vou participar na carreira nocturna de San Xoán. É un percorrido de 7,7 km que, según me dixeron, é bastante fácil e rápido, así que intentaremos apretar un pouco, aínda que non sei como me saldrá, que acabo de chegar dunha viaxe que seguramente habrá faga un vídeo, non sei, xa veredes aí se o fago ou non. E nada, ainda faltan 40 minutos, fai bastante calor, vai tocar sudar bastante, así que vamos cantar un pouquiño, que vai ser suficiente, e xa empezamos coa carreira. Pois ata aquí o que foi a carreira de San Xoán de Vigo. En canto ao meu resultado, acabei de 24 e 14 da categoría, con un tempo de 27 minutos e 38 segundos. A idea era apertar un pouco porque o percorrido, segundo me dixeran, era bastante favorable e rápido, pero o que non pensaba era que as sensacións fosen a ser tan boas e fixera a carreira nun ritmo medio de 3,35 minutos o quilómetro. Había unha pequena subida sobre o quilómetro 4 que notei nas pernas. A partir de aí xa non fun tan fluido e ainda quedaba a longa recta de Beiramar que parecía que non se avanzaba e que non se terminaba nunca, pero moi satisfeito coas sensacións e o rendemento obtido. O percorrido con saída dende o concello de Vigo é prácticamente todo o tempo baixando ou llaneando, agás a pequena subida do quilómetro 4. Depois viña a eterna recta de Beiramar para chegar á meta na Praza do Berbés. A distancia final polo reloxo foi de 7,7 km. O prezo por participar foi de 10 euros e os puntos positivos
pois a entrega de dorsais o día previo o mesmo día, servizo de gardarropas na saída, voluntarios nos cruces, servicio de duchas e ao chegar á meta daban un ticket para que puideses comer as tradicionais sardiñas de San Xoán, que por certo estaban moi boas. Ademais, agradecese que os corredores tivéramos preferencia para collelas, xa que cando fun a por elas a cola era importante e había que recuperar enerxía. Os puntos a mellorar, pois creo que co día que estaba de calor non viña nada mal poñer un avitollamento intermedio, e o avitollamento final, pois a auga estaba do tempo que non era precisamente fresco. Recorda que podes seguirme nas redes, na descripción tedes toda a info, e xa sabes, suscríbete, comenta que che pareceu a proba e vémonos nas carreiras.